Bueno, eu escollín ler un fragmento de Memorias dun neno labrego de Neira Vilas, tal vez a primeira novela que lín en galego, unha da que máis pegada deixou en min. Entón vou a ler o principio, máis ou menos a primeira páxina. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen dis un ninguén, e ademais prove. Porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesares do que lle aconteceu por causa miña. No brao ando descalzo, o pó quente dos camiños faime alancar. Magóanme as areas e nunca falta algunha brocha para espetárseme nos pés. Érgome con noite pecha, ás 2 ou 3 da mañán, para ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece, xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza, sede, sol, moxardos. No inverno, frío. Ganas de estar arreo o pé do lume, muiños apeados, faladurías de neves e lobos. Os brazos son como espeteiras para encolgar farrapos. Murnas, fridas, dedos intentos. Que saben desto os nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentras boto o corpo un gurrucho de caldo con broa, ou o que sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre a chuvia un fantasma bretemoso en cada árbore. A aldea é unha mestura de lama e de fume, onde os casos ouvean e a xente morre cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e astrarrimos, pero somos tristes. Temos a cabeza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nascín e crieime na aldea, pero agora sinto-a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían e outros chamaríanme tolo. Por eso escribo. E despois durmo como unha pedra. Quedo desatafegado, libre, como se me quitasen de enriba un bocoi. Cousas miñas, e tamén de Smith, o capitán que estivo na guerra e cando voltou para casa puxose a escribir todo o que lle acontecera. Así está nun libro que me trouxo o landeiro.